A Senda Cultural de Ose traemos eventos para todos os gustos, dende exposicións e obras de teatro ata concertos, paseos literarios e vermús. Así que, como sempre, estade ben atentos porque comezamos. Comezamos a Senda Cultural con dúas exposicións que están dispoñibles xusto aquí, no Pazo da Cultura. A primeira, na beira do río, Diálogos na pintura. Esta mostra está protagonizada por Amelia Palacios e Álex Vázquez. Na exposición Pai e Filla reflecten a realidade de maneira moi diferente. Álex Vázquez enche os seus cadros de enerxía, mentres Amelia Palacios o fai con grises e cunhas gamas de cores que mostran melancolía. A exposición estará dispoñible no Pazo da Cultura ata o 17 de novembro. A segunda exposición que está dispoñible no Pazo da Cultura é esta mostra fotográfica, Kaiku na fronteira de papel. A metáfora e a poética desta mostra de Xacobe Meléndez sitúa a público fronte á dureza dun discurso no que os procesos migratorios son a base. Esteas cruéis que miramos cada día cunha abraiante normalidade, pero nas que se agochan proxectos de vida devastados pola propia sociedade de Ose. A mostra estará dispoñible no Pazo da Cultura tamén ata o 17 de novembro. Continuamos con máis cultura coa mostra que poderedes visitar no Museo de Pontevedra, Galaicos, un pobo entre dous mundos. Galaico regresou a Pontevedra para dar a coñecer o patrimonio arqueolóxico e cultural de Galicia, e máis concretamente da nosa provincia. Esta exposición achega a historia da nosa comunidade entre dúas épocas, o crepúsculo da Idade de Bronce e o século VI, e funciona ademais como un nexo de unión entre o Atlántico e o Mediterráneo. Nesta exposición amosa os obxectos arqueolóxicos orixinais e emblemáticos e ofrece información sobre algúns xacementos da nosa provincia. Ademais, a mostra divídese en 5 ámbitos cronolóxicos e conta con máis de 60 pezas. Galaicos, un pobo entre dous mundos, estará dispoñible no 6º edificio do Museo de Pontevedra ata 2 de febreiro. Seguimos en Pontevedra e continuamos con outra mostra, nesta ocasión cunha que está aberta ao público no Pazo Provincial, a exposición Sempre Marzo. A exposición Sempre en Marzo reúne unha selección das obras nas que 33 artistas galegos poñen de manifesto o seu compromiso co feminismo a través da plástica e da poesía. Trátase de 21 creadoras e creadores e 12 poetisas. A mostra conta con obras artísticas orixinais e cunha selección de poemas manuscritos. Estará dispoñible no Pazo Provincial ata o 7 de novembro. Pasamos a Redondela porque ali poderedes desfrutar da mostra Rompe, Soga en Igualdade. Esta mostra reivindica a igualdade entre homes e mulleres e a concienciación social visualizando a posición da asimetría e discriminación da muller nas distintas sociedades. A exposición, creada por Isabel Blanco e Irene Silva, está representada polas famosas bonecas Barbie. Con este proxecto recálcase a importancia do xogo para a educación, para a transmisión de valores e para a formación dos máis pequenos. Rompe, Soga en Igualdade pode visitarse no Auditorio de Redondela ata o 3 de novembro. Dende Redondela imos agora ata Vila García. Como os anunciamos a semana pasada, ali hai dispoñibles diferentes exposicións. Comezamos coas que poderedes visitar na Casa da Cultura. A primeira exposición que poderedes visitar na Casa da Cultura de Vila García é Pottermanía, o mundo máxico de J.K. Rowling. Esta mostra chega ao público o fascinante mundo de Harry Potter a través de reproducións oficiais e obxectos de coleccionismo. Dende as vasoiras voadoras á pedra filosofal, pasando polos traxes da saga, variñas máxicas ou pocións. O universo de J.K. Rowling estará dispoñible ata o 24 de novembro. Outra das exposicións dispoñibles neste espazo é V de Vendetta. Esta mostra fala sobre a perda da liberdade
e a identidade do individuo cando se ve inmerso nun mundo hostil, frío e totalitario. Unha oportunidade única para desfrutar da exposición orixinal de V de Vendetta. A mostra estará dispoñible ao público ata o 5 de novembro. Na Casa da Cultura tamén poderedes descubrir esta exposición. Gravidade Cero conta con máis de 70 modelos a escala de filmes e series como Star Wars, Star Trek, Una odisea del espacio ou Guardianes de la Galaxia. A mostra permanecerá en Vila García ata o 24 de novembro. E por último, na Casa da Cultura está tamén dispoñible a mostra Seres Máxicos de Galicia e Onda Topalos, unha exposición didáctica que amosa a riqueza do noso excepcional acervo mitolóxico, achegando aos asistentes os seres máxicos máis destacables que habitan en Galicia. A mostra estará tamén aberta ao público ata o 24 de novembro. Se vos achegades ata Vila García esta fin de semana, tampouco vos poderedes perder as exposicións que están dispoñibles no auditorio. A primeira é Patola Ti, unha exposición que achega a arte a través da mirada de diferentes mulleres. Nesta mostra, fronte ao papel de coidadora e de musa, reivindica o papel de creadora. Patola Ti estará dispoñible no auditorio de Vila García ata o 5 de novembro. E tamén ata o 5 de novembro estará dispoñible a mostra Conan Pinceis Bárbaros, unha exposición que está tamén enmarcada no Festival Internacional de Cine e Banda Deseñada de Vila García e que homenaxea a creación de Robert Howard. Deixamos as exposicións e pasamos agora ao teatro e o facemos con dúas representacións. As dúas levaránse a cabo o domingo ás 9 da noite, unha en Pontevedra e outra en Poio. A Pontevedra chega al precio. Nesta representación, Gonzalo de Castro, Tristán Ulloa, Lluís Marco e Elizabeth Guilabert interpretan aos 4 protagonistas desta obra, o clásico de Arthur Miller, dirixido por Silvia Munt. A cita é o domingo ás 9 da noite no Pazo da Cultura. É unha obra de teatro en Pontevedra, a outra que se levará a cabo en Poio. Invisibles chega domingo ao Centro Cultural Saimilla de Rasó, unha nova sesión de teatro afeccionado enmarcado dentro de Poio Escena e que se basea ademais no libro Invisibles, relato do maltrato da xornalista Monse Fajardo. Seguimos coa cultura e o facemos con 3 encontros que se levarán a cabo mañá en Pontevedra. O primeiro é a xornada de onomástica galega que se levará a cabo no Museo de Pontevedra, unha cita da Real Academia Galega dedicada aos nomes das rúas e que contará con 14 especialistas que profundarán o seu sistema de conformación nos centros urbanos de Galicia. Outra das citas que traemos a senda é un novo paseo pola Pontevedra literaria. O encontro estará guiado pola poeta María Soutelo baixo o título A cidade imaginada, unha memoria familiar. A cita será mañá ás 11:30. Ao rematar este paseo pola Pontevedra literaria, na capital da provincia levarase a cabo tamén unha nova edición dos Vermús de Pinto Maragota, un faladoiro sobre a vida trans en Pontevedra a cargo de Avante LGTB, e no que participarán Ada Otero, Brais Papiri, Ne Barros e Magnolio. O evento será ás 12:30 no primeiro andar do mercado. E por último, enchemos de música a senda cultural e o facemos en primeiro lugar coa actuación que dará mañá en Pontevedra o grupo McEnroe. McEnroe será a banda encargada de pechar o ciclo de concertos des matinés do Principal. A banda vasca nació en 2002 un dos grupos de referencia do indie español. Na actuación de mañá, McEnroe presentará ao público pontevedrés o seu novo álbum. O prezo das entradas é de 14 euros e as podedes mercar ou en ataquilla.com ou na Casa da Luz. A cita é mañá ás 12:30 no Teatro Principal. Cabe la posibilidad de que te vuelva a encontrar en algún incendio. Continuamos coa música de Seila Patricia. A compositora galega chega mañá a Redondela.
Sheila Patricia destaca polo seu estilo orixinal e fresco. Nela aprecianse influencias fortes do folk, do fado, do jazz e mesmo do folclore latinoamericano. A artista galega estará mañá ás 8 da tarde no Auditorio da Xunqueira de Redondela. Entre os rostros non fun quen de atopar quen me dera algo de paz. Rematamos a senda cultural non sen antes recordar que o Pazo da Cultura de Pontevedra acollerá este domingo un concerto da Orquesta Sinfónica de Galicia. E agora si, ata aquí a senda cultural. Nos volveremos o próximo venres, pero ate entón non vos esquezades de desfrutar de todos os eventos e actividades que nos ofrecen as Rías Baixas.